Habitualmente, cando pensamos en contaminación, non nos decatamos dos lugares que nos quedan máis preto. A contaminación pola presenza de plásticos afecta ao medio mariño, ás augas superficiais e subterráneas, e chega aos alimentos. Afecta tamén aos nosos xardíns e parques máis próximos. A presenza de residuos pode afectar a vida de diversas especies que viven nos estanques. Cada primavera neste parque de Santiago é bastante sinxelo ver unha ou varias niñadas de parrulos. Os lavancos reais son os patos salvaxes máis comuns. Tamén poderedes ver outras especies, como algún pato mudo. E, con sorte, algunha parella de patos mandarins. O termoplástico refírese a materiais poliméricos sintéticos moldeables mediante calor ou presión. A maior parte dos plásticos degradase moi lentamente. Sen embargo, hai varios tipos que se poden reciclar, se son separados adecuadamente segundo o tipo de polímero. Cando este símbolo aparece nun produto ou envase, iso significa que pode ser reciclado. Existen distintas categorías de plásticos que se corresponden con distintos códigos de identificación de polímeros e que nos axudan a identificálos para a súa reciclase. PIC 1, tereftalato de polietileno. PIC 2, polietileno de alta densidade. PIC 3, policloruro de vinilo. PIC 4, polietileno de baixa densidade. PIC 5, polipropileno. PIC 6, poliestireno. E, por último, PIC 7, a categoría que inclúe outros plásticos reciclables como policarbonatos e poliamidas. En ausencia do código PIC, a clasificación dos plásticos pode ser feita coa axuda a espectrometría infravermella. A radiación infravermella é un tipo de radiación menos enerxética que a radiación visible, con longitudes de onda entre 0,78 micras e 1 milímetro. A absorción desta radiación produce transicións entre os distintos estados vibracionais e rotacionais das moléculas. Os distintos tipos de plásticos teñen distintos tipos de grupos atómicos en o espectro infravermello medio entre 2,5 e 50 micras. Obsérvanse os sinais correspondentes. Así podemos recoñecer os plásticos reciclables, como neste caso o PIC-1, tereftalato de polietileno ou PEC, a banda característica correspondente ao grupo carbonilo. O PIC 2, polietileno de alta densidade. O PIC 4, polietileno de baixa densidade, cun espectro moi similar ao anterior, pero cun menor desdobramento nos sinais debido a unha menor cristalinidade. O PIC 3, o policloruro de polivinilo, PVC, coas bandas de tensión, carbono e cloruro, e as correspondentes a adición de plastificantes como ftalato. O PIC 5, polipropileno. E o PIC 6, o poliestireno, coas bandas características do anel aromático. As medidas da radiación infravermella poden realizarse en modo transmitancia, estudando a radiación transmitida a través da lámina plástica que se coloca nun soporte. A radiación, pasando a través da mostra, desprázase dende a fonte, un sólido incandescente, ao detector, que responde aos cambios de temperatura producidos. Outro modo de medida é o de reflectancia total atenuada. A radiación infravermella emitida pola lámpada pasa a través dun cristal de diamante contra o que apertamos a mostra, e despois a radiación reflectida retorna ao detector de infravermello. É habitual empregar este modo de medida se o plástico é grosso ou moi absorbente e a radiación non se transmite ben ao seu través.
Para facer a medida deste xeito, extraemos a cela de transmitancia e colocamos o módulo de medida en modo reflectancia. En primeiro lugar, co diamante destapado, teremos que facer unha medida que nos servirá de branco para corrixir os espectros das mostras problema, compensando os sinais de fondo debidos á presenza de auga e dióxido de carbono atmosférico. Tras aprisionar a mostra contra o cristal coa forza adecuada para obter un espectro ben definido na vista previa, faremos un barrido para obter o espectro infravermello do noso plástico, neste caso polietileno. Esta é unha técnica que non destrúe a mostra e coa que se pode obter o espectro infravermello do plástico directamente. Incluso podemos facer un espectro dun patiño de goma facendo presión contra o diamante. Unha vez obtido o espectro, soe facerse unha corrección ATR para poder comparar os espectros de reflectancia total atenuada cos espectros de transmitancia. Finalmente, podemos buscar unha librería de espectros para facilitar a identificación. Por exemplo, este patiño de goma é de PET. Nos dous modos de medida, estamos empregando un interferómetro para proporcionar un phase de radiación variable co tempo, consistente na mestura de distintas longitudes de onda coas que se irradia a mostra. Para saber canta radiación foi absorbida cada longitude de onda, é necesario aplicar unha transformación matemática, a transformada de Fourier, obtendo finalmente o espectro infravermello de forma rápida e con boa resolución. Ademais, os interferómetros sustituíron aos monocromadores que dispersan a radiación, e así foi posible reducir moito o tamaño dos instrumentos nos últimos anos. Os lavancos son unha das especies de patos máis resistentes que existen, que adaptanse facilmente a vivir en zonas urbanas. Sen embargo, outras especies de aves non son tan afortunadas e a súa poboación vai decrecendo pouco a pouco. A espectrometría permite a identificación dos polímeros plásticos en base ás súas bandas de absorción infravermello. Esta técnica estás empregando para recoñecer os plásticos desbotados e aplicarles distintos tratamentos. Pero a primeira clasificación a facemos nós.